todos a unida esta mesa sobre a maternidade en Lupe Gómez, composta por Mario Regueira, Mara Gatojo e Miriam Ferradáns. Eu son Mariña, son estudante de Filoloxía e quero agradecer a Daniel Chapela, ao Arturo das Casnas e a Secretaría de Política Lingüística por terme confiado a coordinación desta mesa. Ben, para entrar un pouco antes de entrar en materia, Lupe Gómez, recordamos, é poeta e xornalista galega e iniciada por Ciencias da Información na Universidade de Santiago de Compostela. Nace no ano 72 e fai tamén colaboracións con el Correo Gallego e Galicia Hoxe, ademais de facer numerosos artigos e críticas de libros e de teatro. Pero que aquí nos concerne é esa paixón pola escritura que ela mesma confesa. Ela di, para min vivir consiste en escribir, eu se non escribo non son eu. Ela comeza a súa produción literaria na década dos 90, isto é un tanto interesante porque, ainda que se lanzara moito, tivo que loitar, porque esa obra revolucionaria seguiu a levantar polémicas. Sen ir máis longe, o seu primeiro libro, Pornografía, do 95, foi autorizado. As institucións literarias seguían a rexeitarlo. E entón, eu penso que é importante ese concepto nesta mesa, non? Esa concepción da muller profunda que non era de todo normalizada daquela, non? E, bueno, entre os seus libros, os que aquí nos concerne e que aquí son este mesmo tema, mencionamos Outro dos Cabalos, premio de poesía Xoán Carballeira, Levantar as tetas no 2004 e Camuflaxe no 2018, premio de crítica de poesía galega. Hoxe aquí o tema do que imos falar é sobre a maternidade. Escoitamos antes a Malores falar de que hai distintas concepcións da maternidade. Hoxe que temos aquí unha concepción innovadora, unha concepción moi profunda, de moita reflexión que despois abordaremos e que xa adianto é unha maternidade sencilla ou sencillo, non? Unha maternidade de creación, fora alén do can e nas marxes. E sin máis dilación, vamos a dar agora, abrimos esta mesa. Empezamos por Mario Regueira, escritor galego, licenciado en Filoloxía Galega na Universidade de Santiago de Compostela, doutorado en Teoría e Crítica Literaria e Literatura Comparada. Colabora en diversas publicacións en A Caramuxa e en Citania, en outras máis, así como na revista Ideal e na editorial independente Estaleiro Editora. Dentre os seus títulos destaca Tanxerina, premio de poesía Pérez Parallén, do 2006, Luz decrecente, premio de poesía Xoán Carballeira, e Outono aquí, premio de novela curta Manuel Noeiro Rei. Hoxe vamos falar do plano simbólico desta mesa, como Lupe Gómez subverte na súa obra os tópicos que moderan a representación das maternidades e desa idea de Galiza nai. Coa súa intervención, Escribir entre as ruínas, amor e desarraigo na poesía de Lupe Gómez. Damos entón paso. Ben, boas tardes. Obrigado á organización das xornadas, tamén á política lingüística por terme nesta mesa. Eu quero comenzar sinalando un par de cuestións que me resultan un tanto irónicas. A primeira é falar de maternidade nunha autora que fixo da menstruación unha das súas bandeiras. Unha menstruación que implica, ainda que culturalmente non sempre acostumamos a ler así, a esta lectura, implica a negación da posibilidade dunha cultural maternidade ideolóxica. A segunda ironía é que fose precisamente esa referencia á menstruación a que colocou a Lupe Gómez nesas marxes que figuran no título das xornadas. Eu creo que podemos lembrar o que aconteceu a finais dos 90,
co seu libro Os teus dedos na miña braga con regra, como se lle retiraron as axudas por parte da Xunta, entre outras cousas polo seu propio título. Que Lupe este aquí hoxe como tema, que tamén estea presencialmente, porque estou vendo no público, de alguma maneira unha forma de regreso. É unha forma de regreso que se fai a través dun tema que eu entendo que é lixeiramente máis dixerible, lixeiramente máis presentable que do que o segue sendo a día de hoxe a menstruación. Esta é unha cuestión que creo que é interesante colocar, porque eu síntome moi identificado co título das xornadas, eu vexo o título das xornadas e como se vise unha das miñas bandeiras, vexo esa alusión ás marxes, pero creo que temos sempre a obriga de problematizar as cuestións, non? E creo que temos sempre a obriga de preguntarnos unha serie de cousas que son relevantes nestes contextos. Unha delas é que pasa cando as marxes son reclamadas polo centro. Seguen sendo marxes. Non vou responder a esta pregunta, simplemente pareceme que é un exercicio de autoconsciencia necesario deixala cando menos sinalada, non? Penso que debemos problematizar moitas destas nocións se queremos que sigan funcionando, se queremos que sigan tendo sentido, non? Ás veces as marxes ou o canon son como o silencio que ao nomealo desaparece e ás veces cando traballamos sobre as marxes e sobre as persoas que están fora do canon o que estamos facendo é canonizar e este punto de vista temos que telo tamén presente. Lupe Gómez foi considerada unha poeta provocadora, é unha poeta disonante e rebelde. Acusárona de violenta, acusárona de moitas cousas máis ou menos delirantes, acusárona tamén de xustificar a violación e de cousas nesta liña. Eu penso que a consideración de Lupe Gómez como unha autora provocadora é unha etiqueta moi simplista e creo que a maior parte das veces é simplista dunha forma deliberada e interesada. A min lembrame a outro autor que sufriu unha simplificación que eu entendo como moi similar, como paralela, e que sabemos que tivo unha relación moi intensa con ela. Falo de Uxío Noboneira. Uxío Noboneira, durante a posguerra, tratou de ser proclamado, especialmente polo círculo próximo á galaxia, como un poeta telúrico, como un poeta en contacto místico coa Terra. Para moita xente, Noboneira representaba un tipo de poesía que celebraba a identidade galega dunha forma non subversiva. Pero Noboneira escondía guerrillas do Vietcong debaixo de cada aldea do Caurel. E con Lupe Gómez pasa algo semellante. Eu creo que debaixo de cada marca de sangue menstrual hai un país escondido. E creo que as aldeas, tamén para ela, brillan como guerrilleiras na noite. E para mí, este país proscrito, co que Lupe Gómez trama a principal perspectiva que hai na súa obra sobre a maternidade. Para moitas de nós, a patria ten o nome mal posto, ten o mal posto por esta referencia ao pai. A nosa idea do país, falo en primeira persoa, a miña idea do país, está vinculada sentimentalmente a un espazo que é a casa da nai ou é a casa da aboa. Isto é algo que se sobreentende na maior parte da obra de Lupe Gómez. É unha idea que moitas e moitos de nós puidemos ter como unha sospeita ao longo de toda a súa obra. Especialmente vendo as referencias que hai a Fisteus, a forma na que fala do seu territorio familiar e como todas estas cousas están construídas. A ollada de Lupe Gómez sobre o rural e a familia comparte eses dous elementos cos que quixen titular a miña intervención. Dunha parte, esa vinculación fonda e ata certo punto identitaria, e por outra, a noción de que todos eses lazos e relacións acontecen nun país arrasado, acontecen nun territorio sometido, acontecen no medio dunha batalla que estamos aínda a día de hoxe librando. Penso que esas dúas ideas estiveron sempre na súa poesía, pero creo que están enormemente confirmadas en Camuflaxe, sobre todo. Camuflaxe é un libro que eu considero un dos cumios da súa produción, é un dos libros de Lupe que máis me gustan. Camuflaxe cumpre un papel moi determinado dentro da súa obra. Se todos os seus libros son persoais, este aparece construído ao redor da morte da nai. Este é un dos papéis da poesía que foi evoluindo época tras época. A poesía como despedida, pero tamén como inventario dos afectos e das impresións no momento no que alguén nos deixa. E aferrado a estas ideas é que Camuflaxe se volve un libro revelador. Evidencia-nos a lista de afectos e recordos da súa autora,
pero tamén da concepción que subxace dentro de como entende as relacións familiares e o papel de Fisteus, da aldea e, por extensión, de todo un país e de toda unha cultura. Porque Camuflaxe é un libro sobre a nai, pero detrás da figura da nai hai moitísimas máis cousas. E esta tamén é unha forma de abordar o tema da maternidade. En Camuflaxe hai algúns temas clásicos. Por exemplo, aparece esa idea da nai como depositaria dunha longa liña de sangue. Paríchesme, traía as, o sangue dos mortos estaba guardado na artesa. Pero tamén está o feito de que nacer é entrar a ser un personaxe máis da opresión dun contexto concreto. Como di ao final dese mesmo poema, hai neve, moita neve, nos campos e na lingua que falo, dentro do estómago político das vacas. Trátase dun espazo que se comparte coa figura da nai polo simple acto de nacer, como nunha sorte de lazo familiar marcado dunha forma diferente, que aparece aludido tamén polas referencias ao sangue. Fala un espazo problemático, pero do que nos chega primeiro a luz poderosa. Porén, o eu autorial conseguirá velo cunha ollada na que palpita tamén a necesidade de revelar moitas das súas estruturas de opresión, e na medida na que atinxen tamén a esa mesma unidade familiar desde que está falando. Así, temos moitas imaxes lembranza dunha relación feliz coa nai, co pai e cos irmáns. Da mesma maneira que aparece sempre unha chamada á interpretación política do contexto no que ese espazo feliz se desenvolve. Unha problematización activa do feito que significa pertencer a esa dualidade, nai e filla, a esa familia, a esa comunidade. Como di outro dos poemas do libro referido a nai, ti non tiñas soños porque as mulleres da aldea non soñan. O atraso económico de Galicia era unha forma de vanguarda artística. Lupe Gómez chama por un paraíso perdido de lembranzas que existe cercado pola desventura, polo perigo da extinción, por esa sensación de desarraigo profunda, na que, porén, segue habendo algo que salvar e segue existindo un dos traballos das poetas que é dar conta da fin do mundo. Di noutro momento no que dá voz á escritora, escribo da desaparición da nosa aldea de Fisteus, dos idiomas maravillosos da nosa xente e dos nosos cabalos, construo a arma dos pobres. Igual que no caso de Novoneira, eu creo que fracasará quen procure unha visión esencialista das perspectivas de Lupe, que, por outra parte, como obra literaria, teñen un encaixe bastante dificultoso, mesmo nas liñas ideolóxicas explícitas ás que alude, polo menos tal e como existen na nosa sociedade. E penso nos tópicos de algunhas liñas do nacionalismo, por exemplo, pero penso tamén nos tópicos de algunhas liñas do pensamento feminista. A poesía de Lupe Gómez desafía profundamente moitos dos puntos de partida, máis vinculados ás propostas identitarias e ás simplificacións que traen aparelladas moitas veces. Hai dos poemas de pornografía que para min evidencian isto completamente. Un deles é o que se titula Galiza, creo que case todo o mundo sabe de memoria. Galiza non son imaxes, son restos. E outro que se chama feminismo. Feminismo, as mulleres somos unha esplanada. Por certo, eu usei este poema algunha vez nun obradoiro literario no que estábamos dando os versos curtos e elementos parecidos aos haikus. E houve unha persoa que dixo que lle parecía un poema espantoso e que non entendía que unha persoa que fose feminista puidese escribir un poema así. Creo que é unha crítica intuitiva dunha persoa que non coñecía a Lupe Gómez que realmente desvela moitos dos parámetros polos que podemos lela. O punto de partida é que non hai lugar para as idealizacións nas que se apoiaron algunhas construcións ideolóxicas e non poden existir para quen, como Lupe Gómez, experimentou que a esencia da Galiza non estaba nunha paisaxe que unha nena do rural non conseguía moitas veces recoñecer ou que a experiencia de ser muller non pode resumirse en construtos metafísicos cunha vaga base biolóxica. Neste sentido, e inda que a autora non volve a isto directamente en Camuflaxe, e tampouco temos moito tempo para desenvolvelo, existe toda unha liña, especialmente en obras como O útero dos cabalos, onde se desafían todas as nocións convencionais da separación entre os xéneros. Tamén do punto de vista da maternidade biolóxica potencial, como as alusións á transformación do corpo, a forma de evocar o cárcere do corpo, ou mesmo, como o propio título nos deixa entrever, nesa conxunción imposible que acontece no ventre dos cabalos, que é unha forma tamén de dicir que acontece coas mulleres que non queren encaixar en certos conceptos sociais de muller.
É unha liña que permitiría xogar e interpretar a súa obra tamén dentro da literatura queer. Comezaba falando das provocacións. Dicía Oscar Wilde que non hai preguntas maleducadas, senón respostas maleducadas. Na mesma liña, penso que moitas veces non hai provocadoras, senón persoas que se escandalizan con moita facilidade. Contáronnos que Lupe Gómez escandalizaba porque fala de sexo, porque fala da menstruación, porque fala de partos e porque fala da violencia. Eu creo que Lupe Gómez escandaliza porque cumpre co oficio de toda poeta, que é tensionar a nosa ollada sobre o mundo, amosarnos que as cousas non teñen por que ser sempre como nos contaron. Hai a quen lle incomodan estes discursos e outras persoas, como a min, gozámolos enormemente. Moitas grazas. A seguinte intervención será abordada por Miriam Ferradáns, poeta galega, graduada social pola Universidade de Vigo, colabora mensualmente no Nós Diario dende 2018. Dentre os seus títulos destacamos Deshabitar unha casa, Premio Poesía Francisco Añón, Nomes de fume, Premio Poesía Xon María Pérez Pallaré e Agosto, a última publicación do 2019. Hoxe vai nos falar da maternidade dende a perspectiva da filla e da evolución da escrita en Lupe Gómez. Coa súa intervención, O aire é un coitelo, a perspectiva da filla en Lupe Gómez. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Dar as grazas á organización e á Secretaría Xeral de Política Lingüística por estas xornadas e por ter contado comigo para estar aquí. Querías verme medrar, precipitarme, marchar no cabalo. Querías verme correr polos prados. Querías que me reventase no estómago unha caixa vermella de latón. Desexabas que o amor me curase. O aire é un coitelo, sangra. Este poema pertence a Camuflaxe, que, bueno, como todos sabedes, foi publicado no 2017 por Chan da Pólvora. Atopamos unha filla que fala en pasado dos desexos dunha nai proxectados nela, pero, como veremos no transcurso desta conversa, o aire, ao final, é un coitelo. Lupe Gómez consegue unha voz poética honesta, edificada a marxe da preocupación pola medida dos moldes estéticos do momento, realmente de calquera momento, non? A voz dunha filla que se abre e que con ela prenderá a futuro nas novas voces da poesía que verán en Lupe un exemplo de poesía comprometida e alonxada dos modos de crear dos seus predecesores e dos coetáneos daquel momento. Esta análise, para poder coñecer un pouco máis a voz da filla, xirará en torno a tres das súas obras: Pornografía, publicada no 95, Fisteus era un mundo, do 2001, e Camuflaxe, do 17. A primeira pregunta que intentei contestar era como se construe unha filla. Poderíamos falar primeiro de uns pequenos pasos, non? O primeiro paso é a consciencia do acto de nacer. A voz poética en algún momento di que a nai lle dá luz, que a ilumina, que a saca da escuridade. Un segundo paso poderíamos dicir que é o orgullo de nacer onde se nace. É un nacín na placenta dunha muller nobre. O terceiro paso seguramente é o sentimento de pertenza a unha tribu, a un lugar. E o cuarto é o de aprender por imitación. E aquí voume parar un pouco máis. É un tema fundamental a imitación, porque a través dela a voz poética construirá a súa visión do mundo, tanto como filla como individuo social, coas connotacións que ten unir estas palabras, individuo e social. Observa, imita, elude en gran parte destes dous primeiros libros o verbo reflexionar, pero queda patente que no seu rol xa durante a infancia é quen de facelo sobre a súa identidade e sobre cal é o seu papel. Ela di: obedezo. Saber obedecer é tan importante como revelarse. Tanto en Pornografía como en Fisteus xa se nos amosa o que vos dicía, unha filla consciente e reivindicativa
que irá evoluindo desde o punto de vista psicolóxico a medida que vaya ampliando os seus horizontes e a súa ollada sobre o mundo. Esta voz tamén se construe, en certo modo, a través da ausencia da figura materna para o diálogo e o encontro. Nunca hai un reproche en estas obras, pero sí a necesidade da non ocultación dunha realidade que tamén a construe como filla, como ser humano ao final. En algunha pasaxe ela di que vai medrando soa, ou que ten esa sensación. Admira a súa nai, o seu traballo, o seu esforzo, pero ela é unha filla que se decata de que carecen de tempo común. Entón, procura subterfuxios para conseguir esa conexión que non é posible co tempo, non as conexións que van máis alá da palabra. Poderíamos, para reseñar brevemente, pois algúns exemplos como tanto en Fisteus, na narrativa de Fisteus, como en calquera das tres, aparece a imaxe da hora do baño, cando a nai a baña, a limpa. Realmente creo que non hai un símbolo de coidado case maior que ese. Limpar a un ser amado, deixalo preparado para a vida, para estar. E logo hai unha imaxe case mística que é cando a nai se ispe para meterse na cama, comparte cama, o matrimonio coa filla pequena, e prodúcese a observación do corpo nu. Volve a aparecer o tacto e volve a aparecer o corpo nu como elemento moi importante na poética desta filla. Tanto en Fisteus como en Camuflaxe hai unhas imaxes que van ser inmutables, como vos acabo de decir, que a voz poética conserva, mentres que haberá outras que cambiarán levemente. Non parabas de mirarme, eras feliz en min. Aí a nai medra sobre a filla, vive a través da filla. Sin embargo, xa en Camuflaxe aparecerá unha voz que diga sentir que existes en min e que existo en ti. Aí xa se produce un traspaso de voces. Tamén en estas dúas anteriores aparece o deseso de autonomía, claro, a necesidade de construir unha identidade propia, lonxe da nai e, en certo modo, lonxe tamén das mulleres da familia. A voz da filla ten unha entidade cada vez maior. Plantexa tabús familiares, adelgázaos, por dicirlo de algún xeito, non os fai desaparecer, pero sí que os desnutre, falando deles, é un xeito de facelos arder, como é a sexualidade en xeral, e como dixo Mario, a menstruación en particular. Hai un momento moi destacado no libro que cando a filla se asombra ao escuitar unha expresión da súa nai referida ao sexo, que é que asco. É unha filla que descubre, en certo modo, a unha nai e tamén se descubre ela como filla. Non entende o porqué probablemente dese comentario. E hai outro tabú importante que é o ambiente machista no que se cría, un ambiente propio daquel entón e das aldeas tamén, das aldeas en particular e da sociedade en xeral. Non pode ir só aos sitios, non se pode achegar aos homes, hai un papel moi destacado nese machismo por parte da Igrexa, pero aparece esa voz de muller que se revela cando di os versos que todos coñecemos, que racho a garganta, que fixeron entrar no meu corpo. Esta voz optimista e vital, porque é unha voz moi optimista e moi vital, vai a estar procurando o eu desde a consciencia da filla e da muller tamén. É unha voz fascinada na descoberta, é unha voz dunha filla que ten a capacidade de sorprenderse, tamén uns versos moi coñecidos, cando ve putas por primeira vez, fascínase, quédase absolutamente maravillada. Pero xa é unha voz que está lonxe da tribo, por decirlo de algún xeito, tomou perspectiva, xa non está ali. En Camuflaxe, a voz optimista e vital mudará e dará paso, penso, que a unha voz máis serena,
máis mancada e eu diría que máis triste. Pero dase unha circunstancia fundamental que é que a filla revisita a vida xa sen a figura física da nai. A nai xa non está físicamente e, polo tanto, a voz poética obrigatoriamente ten que mudar. É a filla, pero xa é outra filla. Aínda que, como dicía antes, haberá aspectos inmutables como son o agradecemento, o amor e a admiración como filla por esa nai. Tamén hai profundos cambios. É unha elixía de profunda reflexión desde a idade adulta. A voz poética sitúase como filla noutro plano, dicíamos, non? Invértense os roles e hai un momento crucial para toda filla que é asumir o declive da nai, a enfermidade, o paso do tempo, o ir desaparecendo, en certo modo, psicolóxicamente, unha presenza máis activa dunha nai. E, por outro lado, pois, está a parte da filla na que se fai cargo dos cuidados, a inversión do rol, non? O que exerce pasa a ser o que recibe. Pero tamén hai un maravillosísimo cambio da nai, aparece xa como unha muller liberada, unha muller feliz, que o poético sitúa na praia de Louro, e do que a filla segue aprendendo. E segue aprendendo tamén a partir da observación, unha observación moi detallada. Outorgalle a nai certas características que tiña antes ela como filla e consegue ver a través dos ollos felices da nai. Nesta obra a nai camúflase na néboa, no océano, na paisaxe, para finalmente camuflarse na voz da propia filla, que lle outorga corporeidade. É dicir, a filla é o vehículo de transmisión cando a nai desaparece, non? A filla é unha portadora de enerxía. A voz poética de Lupe Gómez fala de enerxía en moitos dos seus libros e especialmente en Camuflaxe. Nace como unha enerxía, hai unha enerxía que atravesa os campos e eu creo que ela asume esa enerxía que lle portada, enerxía e memoria, por certo. Esa vou rematar. Que poderíamos concluir? Pois que a filla sempre é unha obra inacabada, que non remata coa ausencia da nai, é dicir, o referente non desaparece cando o fan os seus proxenitores, que son realmente os dadores da entidade primaria, non? Senón que se produce unha transformación. A filla duplícase en memoria e corpo. O corpo do poético, pero a memoria é unha memoria dual, canto menos. Asistimos á permeabilidade de ambas voces e acaba sendo unha unión absoluta. Esta imbricación que a voz poética empregará para situar no centro de todas as cuestións a palabra, non? Todo menos a ausencia por parte dunha filla que foi e que é democrática, tranquila e boa. Lupe Gómez construe desde a visión da filla un universo poético duro, esforzado e comprometido coa nai e coa realidade na que se desenvolven ambas vidas. E, como dicía o verso, o aire é un coitelo sangra. Gracias. Por último, Marga Tojo, poeta e xornalista galega, colabora tamén con moitos medios digitais como Praza Pública e El Diario e é cofundadora e presidenta do xornal Dioibo. Traballou durante anos tamén no diario Galicia Hoxe. É autora de títulos como Últimos bruídos do 2016, Cara de velocidade de 2018 e este tema do que vai tratar non lle toca de lonxe porque ten o último libro sacado no 2018, Maternidade fora de catálogo. Hoxe vennos falar da maternidade dende a perspectiva da nai e dos coidados. Vennos a intervir coa súa luz na muller invisible. Bueno, pois moitas grazas, obrigada por este convite, porque para min foi un placer revisitar os versos de Lupe Gómez desta volta parándome na perspectiva da nai.
unha perspectiva que non asumira en lecturas anteriores. Os versos de Lupe prenden luz sobre a muller invisível, esa muller anónima que bebe Sansón, que é o niño dos paxaros, que sostén un universo canda outras en equipo de supervivenza, pois así é como se sostén a humanidade. Coñecín a Lupe en Santiago de Compostela en 1995, o ano de pornografía. Escoiteina recitar en Filoloxía da USC, creo que foi antes de que se editase pornografía, creo. Foi unha época de estourido creativo na cidade, de vitalidade. Non podo aseguralo, mas acho que esa época de Compostela tivo un efecto positivo en Lupe como tivo en moitas das que experimentamos. E tal vez, só foi aí onde inventou o seu vitalismo, ou tal vez xa lle viña de serie. Lupe enchía de cousas vibrantes o espazo, e mesmo coa súa presenza. Non todo o mundo entendeu aquela poesía, non todos se sentiron cómodos con pornografía, nin con os teus dedos na miña braga con regra. Lembro aquel recital de versos ásperos e concentrados en tradición consagrada, unha poética da distorsión moi directa e luminosa, e que parte do sistema galego non estaba disposto a integrar aquilo dentro. Non obstante, hoxe estamos aquí unhas e outras celebrándoa, e pregúntome se algunha cousa mudou ou se tal vez as cousas se fagocitan. Bueno, pois esta liña que xa formulou Mario no seu traballo. Encargáronme que me ocupase de indagar na maternidade desde a perspectiva da nai, na poesía de Lupe Gómez, e apareceume un estourido de coidados. Os coidados son unha das teimas das que levo traballando estes últimos anos. Para min foi unha evidencia desta invisibilización permanente dos coidados porque eu mesma non vira a magnitude que hai nos seus libros. A maternidade contempla varias dimensións. A máis clara e complexa é a da nai que atrae ao mundo. Mais está a propia autora, que se considera a si mesma nai dos seus libros, contenta de velos medrar. E están todas as personaxes exercentes de coidados ao longo dos versos. A sensación nunha lectura completa da bibliografía é como se pasasen entre elas un novelo longuísimo dunha lá azul ateigada de significado. Todas esas mulleres e tamén algúns homes tecendo en silencio unha rede inmensa. En concreto, Camuflaxe é un libro sobre a memoria dos coidados. Coidar é, parafraseando a Lupe, un poema de amor que ningún editor querería publicar. O tema dos coidados entrou hai pouco na axenda político-social e mediática grazas ao feminismo e non exento de cuestionamento, incluso supostamente dentro do propio movimento. Coidar e ser coidada ao longo da vida, e ser coidado tamén, é esencial e necesario como inherente á existencia humana. Desenvólvese nun marco de incompatibilidades e opresións, porque o sistema construíuse sobre un modelo onde o éxito está deseñado para aqueles que son coidados, pero que non coidan. Unha cuestión, baixo o noso punto de vista moi salientável da poesía de Lupe Gómez é esa, que contempla e significa a memoria dos coidados. Amasabas o pan con auga e fariña branca da terra, non había tempo para bicos nin palabras de amor. Vislúmbrase como algo colaborativo. Perdeuse, de feito, o sentimento de responsabilidade colectiva sobre o que lle acontece ás persoas dependentes, pequenas e maiores. É certo que a vida en comunidade pode ter un lado moi opresivo, mas resulta fundamental rescatar esa outra cara. Sobre o debate sisudo que con tanta frecuencia vemos, das molestias que ocasionan a rapazada, hai uns versos na grafía dos mapas que son: metemos a todos os nenos e nenas de Galicia no cárcere de Teixeiro para que estean quietos e non fagan ruído. Na literatura da autora, ademais dunha nai e dun pai, vemos madriñas, aboas, avós, veciñas e veciños que terman dela e viceversa. Puidemos ler un poemario recente que aínda está inédito, co que Lupe gañou o Premio Cornellá de Poesía e que pronto verá a luz na revista da Asociación Rosalía de Castro de Cornellá. Chámase Coplas a Lola e está escrito para unha veciña da autora que faleceu en tráxicas circunstancias
sobre a que xa falara nalgúns textos xornalísticos, e que a coidaba moito a Lupe. Vou vos ler uns anaquiños destes coplas a Lola que falan sobre os coidados. As campás da aldea anuncian a apocalipse das nubes, porque somos nenas herexes apañando castañas no regazo inconmensurable da nosa veciña Lola. Presenta como unha boa postiza. Ela foi a avoa que me ensinou a comer culleres cheas de gozo, amor e clandestinidade. E tamén di cousas como todas as nais do universo beben nesa mesma penumbra do orballo iluminado. Camiño con Lola buscando salmodias de manteiga e alborada nos ruinosos magnetófonos do desamparo. Vemos ao longo dos libros tamén outro tipo de coidados, veciños que se coidan entre eles, o rigor da vellez, un tema tabú na nosa sociedade, onde non se contemplan solucións para as persoas maiores que non pasen pola iniciativa individual ou pola residencia sobre cuxo interior estivemos a ollar para outro lado durante demasiado tempo. Lupe escribe: a miña veciña, Xosefa de Antona, ten principios de Alzheimer. O seu home, Álvaro, non se separa nunca dela. As nosas maiores teñen doenzas neurodexenerativas e só quedamos nós para termar da súa memoria como un facho esvaecente que se pasa con urxencia entre xeracións. Intercambiei mensaxes coa autora estes días para falar sobre os coidados e escribiume xusto antes de rematar de escribir isto, contándome sobre a fortaleza das redes humanas en Fisteus e sobre como a nosa febleza como individuos se disipa cando facemos equipo. Leovos un anaquiño desta carta que me escribiu Lupe. Toda a miña vida levei conmigo o olor e a calor dos corpos e das miradas da xente bella, acompañándome e queréndome. Recordo que, sendo eu nena, as noites de venres quedaba moitas veces na casa da bella escola de Walter coa miña veciña Manuela de Parada, pois a súa coidadora non estaba. Eu deitábame a dormir toda a noite con ela e non sei quen coidaba quen, se ela me coidaba a min ou eu a ela. O certo que collidas por separado éramos moi fráxiles e moi pouca cousa. Ela era bella e enferma, eu era cativa e indefensa, pero ao estar xuntas e coidarnos unha a outra faciámonos fortes e poderosas. Ela, Lupe, que tivo que mirar por si mesma moi cedo cando foi estudar bacharelato a Coruña, con 14 anos, ten unha conciencia profunda das persoas como dadoras e receptoras de atención nunha sinerxia permanente. As persoas, os animais, a terra, dan e reciben. A voz poética de Camuflaxe en primeira persoa acompaña a nai á praia, como ben citaba Miriam, faina sentir moi ben, faina sentir inmensa no océano, porque coidar fainos mellores. En Camuflaxe, Lupe relata o parto no que ela mesma nace. Paríchesme golpeando con suavidade na percusión difícil do meu corpo. As paredes rebentaban no cristal da noite. Eu voaba. E tamén no útero dos cabalos. Xurdín coa cabeza rota no útero roto da miña nai. Seguro que hai moitos referentes na literatura galega dos que Malores nos podería falar previos a Lupe, como xa citou antes. Eu xa atopei un parto, o relato dun parto propio que foi o que fixo Frida Kahlo pintando o seu propio nacemento. E outros partos das fotógrafas Ana Álvarez e Recalde e de Ana Casas Broda, que retrata crúa e costumista a súa nai. Camuflaxe deixa o testemunho necesario do que eran os partos hai unhas décadas en moitos lugares de Galiza e aínda hoxe vemos que non sempre se posibilita este acceso axeitado aos servizos obstétricos hospitalarios. Unha nai de 40 anos con 3 fillos maiores que parían na casa, ás escuras porque non había carburo, mentres o seu home aullaba en silencio coa alegría por dentro. A toseferina que producía mortes nas crianzas menores dun ano, bailabas, achabas na leira, eu tiña toseferina e morría nos teus brazos.
Que importante falar de todo isto e nomear a mortandade infantil. Cantas familias vían morrer as súas crianzas durante os 6 primeiros meses de vida. Pensemos que a mortandade nos recén nacidos descendeu un 90% en Galiza desde 1975, en boa medida pola vacinación e pola hospitalización. Limpa é unha palabra que se repite e manifesta na intencionalidade de dotar a poesía dunha linguaxe coidada para facela artefacto efectivo que abre un mundo moitas veces manchado e mancillado. Limpa é unha forma de exercer unha insumisión ao canon. Quero aparecer limpa, bañada por miña nai despois do bocadillo. Outro elemento vencellado ao coidado e ao máis íntimo son as vacas. A vaca é un punto de partida epistemolóxico da existencia, un animal convivinte. Sobre este tema, Lupe contame nese intercambio epistolar que tivemos, sempre fun coidadora de vacas. É algo moi profundo que levei dentro de min. Sempre preferín coidar a ser coidada nos espacios abertos, ao aire libre. Cando viña do colexio estaba desexando que meu pai me dixese que íamos por un carro de herba a Canedo ou apañar o maínzo. Era para min unha gran liberación. Estar entre as 4 paredes da casa sempre me resultou e me resulta agobiante. Miña nai traballaba dentro e fora da casa. As mulleres rurais sempre preferimos estar ao aire libre, pois as nosas mentes son ilimitadas e non nos gusta estar restringidas, confinadas. Non sei se as vacas me coidaban a min ou eu as coidaba a elas, pero con estes animais podía expresarme tal e como eu era. A poesía da autora é antiburguesa e racha continuamente coa división entre o público e o privado, que son dúas categorías que alicerzan a ideoloxía burguesa e a división social de homes e mulleres. O fogar, tal como o coñecemos e o habitamos, é unha realidade recente cimentada no asentamento do capitalismo, das cidades e da invención da familia nuclear. Facer o queixo, vestir a nena, dar a medenda, sementar flores nela, muxir as vacas, son material dos seus versos. Miña nai quedaba dormida cando facía queixos porque estaba moi cansa de traballar, di en a grafía dos mapas. Ti non tiñas soños porque as mulleres da aldea non soñan. Un verso que xa citou Mario. A vida das mulleres labregas é tamén invisível. En Galiza, a maioría non cotizaron nada despois dunha vida inteira de traballo. Hai apenas 8 anos, só o 5% das labregas se xubilaba coa pensión completa. A poesía de Lupe Gómez é unha memoria de todo isto. Vemos a través dos poemas o peso de levar unha familia distribuindo os recursos que hai até no leito de morte, o que hoxe chamaríamos a carga mental, uns versos moi fermosos que aparecen en camuflaxe e din: as derradeiras palabras que escoitamos da túa boca foron: temos que acordarnos de apagar a calefacción. Cando desaparece a nai da terra, camíñase durante un tempo coas vísceras ao aire, buscando o vento que encha ese oco. Coa morte da nai, no 2013, conta a autora que naceu un lume moi grande no monte. A montaña acolle a morte como un lugar de acción, a transformación da vida en enerxía telúrica na que somos quen de permanecer. Ese lugar, ese mundo, encarna tamén unha figura de coidadora, aínda que lonxe do mito panteísta da terra nai. Os montes non son paisaxes, a aldea un espazo combativo, un mundo que non existía nos mapas, un lugar que brilla e combate como unha guerrilleira do Vietcong. Galiza é un cabaret de sombras. A morte, no verso de Lupe, é un proxecto político. Esa conciencia da maternidade e da dor que conleva soster a vida dunha mesma e o tempo soster a vida doutras, ela encarna como creadora de mundos que sobrevivirán a todas as que aquí estamos. Moitas grazas e disculpade se me Ben, dá tempo para algunha suxestión se alguén lle compre. Se non lanzamos nos un tema ao aire para matar o tempo. Ninguén? Bueno, pois logo... A mí gustaríame incidir nesa concepción da muller nesta produción, desa enerxía creadora, feminina, antipatriarcal, non? E é comparable iso ou é clasificable, digamos, de algún xeito no feminismo actual ou no feminismo que está máis espallado agora con esa palabra igualdade?
Bueno, eu penso que dentro do movimento feminista non só hai esa parte da igualdade que tal vez representa o movimento feminista, non vou dicir en decadencia porque non o é, pero digamos predecesor. Creo que o tema dos coidados está plenamente vixente no feminismo desde non hai moitos anos, coincidindo con esta eclosión. E penso que nese sentido, aínda que, obviamente, como di Mario, será a propia Lupe que mellor saiba da súa obra, penso que é absolutamente actual nesa concepción non só da muller, sino de todas as personaxes que aparecen nos seus libros. Podo contestar unha cousiña desa última pregunta? Eu creo que o que aparece con máis rotundidade na obra de Lupe Gómez é o desexo de ser libre, é o desexo da liberdade. Creo que iso é unha idea central, é unha idea que en moi boa medida somete a calquera outra posibilidade de achega. Eu creo que é moi difícil, xa o decía, encaixar a obra de Lupe Gómez, a actitude incluso artística, a actitude autorial de Lupe Gómez en moitos deses esquemas prefixados. Eu non acabo de ver exactamente esa alusión á enerxía creadora como tal, que eu vexo unha persoa que foi capaz de situar o seu discurso poético desde un punto de vista que garantizase a súa propia liberdade e con independencia de moitas sumisións que outras poetas e outros poetas sí que tiveron. E podemos falar desa linguaxe, dese ton que levantou tanta suspicacia, non? Onte falábamos de crítica literaria que consideraba erotismo esa apropiación dos corpos femininos. Podemos extrapolar a isto esa resignificación posto que falaba antes Mario, da menstruación, da regra. Como podemos, non sei se xustificar, pero debatir sobre ese ton que tamén é criticado, non? É necesario? Sí, totalmente. En Galiza, Lupe foi a primeira que empezou a falar diso. Bueno, Lupe non deixa de ser unha poeta xornalista, co cal vive aí ao filo da actualidade rabiosa. Eu noto moito nos seus libros, sempre trata temas adiantándose aos acontecementos. E sí, no tema da menstruación, absolutamente pioneira niso, sí. Bueno, pois, se ninguén ten ninguna intervención, damos por finalizado, entón, se vos parece. Moi ben, pois nada, boa tarde e moitas grazas por asistir.